Ribeira pechou con éxito a súa cuarta edición do Festival Internacional de Teatro Amador de Galicia, un evento que trouxo no Auditorio Municipal 5 funcións teatrais de compañías galegas nacionais e internacionais. O evento, que contou con compañías como Denigrantes Comediantes de Galicia, Entre Cajas Fusión Teatro de Cantabria e Tiasos Teatro de Portugal, foi un claro exemplo de poder da colaboración entre administracións públicas e entidades culturais. Da mesma maneira, a clausura contou coa presenza da concelleira de Cultura, Ana Barreiro, quen destacou a vitalidade cultural de Ribeira e o compromiso co teatro do municipio. Eu creo, como concelleira, que Ribeira goza dunha gran vitalidade cultural e que o noso concello sempre tivo un compromiso co talento moi importante. A cultura, como decía a miña compañeira da Diputación, pois é unha peza angular da sociedade, pois é unha ferramenta que nos permite conectar tanto a nivel intelectual como emocional, non? Que nos nutre como persoas. Estas 5 funcións que pasaron por este auditorio pois son unha mostra dese maneira de enchouparnos do talento, un elenco pois de dramaturgos, de xente moi involucrada co teatro, non? A deputada provincial de Cultura, Natividade González, e o presidente de Fitigal, David Vázquez, foron algunhas das outras figuras institucionais que participaron no presente acto, poñendo en valor a importancia do teatro e aportando agradecementos a todos os participantes e ao propio público. É un placer poder acoller espazos como este onde o teatro é un protagonista. Sobre todo, como digo, o teatro é maravilloso, pero o teatro amador, o teatro que se fai dende as bases, sempre cambia muchísimas vidas, ¿no? Porque somos capaces con él de facer non é só entretenimento. Eu creo que cada día destaco que a cultura é ese benestar, ¿no? Que o que nos fai sentir ben é cultura. E o teatro é desas cousas que é unha aprendizaxe detrás e que nos fai sentir moi ben a todos, por cual seguide acudindo ao teatro, seguide facendo teatros que participades e, bueno, parabéns a todas as persoas premiadas esta tarde aquí e seguiremos disfrutando. Agradecemos de corazón a todas as compañías e participantes por desplazarse ata este maravilloso concello, por traer o seu talento, a súa entrega e o seu amor polo teatro. Grazas por engrandecer Fitagal e por demostrar que cando a paixón coincide co compromiso, o escenario acende unha luz única. Pero se hai un agradecemento fundamental é, por suposto, para vos, para o público. Porque sen todos vos os que estades aí ou agora asentados, sen a vosa presenza, sen a vosa curiosidade e sen o voso apoio, o teatro non tería espectadores, non tería pulso. A última función do festival, Helena de Tiasos Teatro, puxo o broche de ouro a unha edición marcada pola diversidade de propostas teatrais. Durante os meses de setembro, outubro e novembro, o Fitigal trouxo a Ribeira obras tan destacadas como a Casa de Bernarda Alba e as Galas do Defunto, que deixaron a súa pegada no público. A cuarta edición do Fitagal pecha as súas portas, pero a súa influencia e o compromiso de Ribeira co teatro seguirán vivos no futuro.